Dignidade, galegas e galegos, fartos de aturar feitos e imposicións alleos aos nosos intereses como comunidade con carácter propio, reivindicamos a nosa independencia cultural, ideolóxica e vivencial, sen querer pecharnos ao mundo, senón abríndonos a él coa nosa perspectiva, incorporando todo o positivo da universalidade e aportando as nosas riquezas. Como un dos primeiros povos de Europa, declaramos como as nosas ferramentas a creatividade e a imaginación, xunto coa nosa cultura, o noso pensamento e todo o que conleva a nosa identidade como pobo diferenciado. Por tanto, exiximos respeto, dignidade e liberdade cultural para a nosa realidade cultural. Entendemos a cultura como aqueles elementos que conforman a nosa identidade, tales como lingua, costumes, cuidado do medio, territorialidade, crenzas, en definitiva, a alma da terra. Consideramos como dereito, deber, obriga e obxectivos primordiais a loita pola nosa terra. Os medios e métodos para exercer esta loita serán levados a cabo amparados polos nosos anseios de ver o noso pobo orgulloso de seu, fuxindo sempre de actos violentos que consideramos impropios nos momentos en que vivimos. Por tanto, emplazamos o pobo galego e os demais povos do mundo a exercer os seus dereitos e as súas obrigas e a manter a súa idiosincrasia con dignidade e forza sen ceder ao capital nin intereses unificadores. A Frouxeira, 17 de decembro de 2011, Día de Resistencia Galaica.